Vou ensinar como é unha habitación dun hotel medio en Xapón. Ou seja, a miña habitación. Bueno, está todo feito un pequeno Cristo. A habitación é moi pequena. Se supón que para dúas persoas, si a cama é de matrimonio, pero dá contra a ventana a parede, entón, bueno, pois non hai demasiado sitio. Hai un pouco de vista, hoxe que está máis despexado, sí que se ve un pouco de vista. E cando entras, se encende automáticamente a televisión. A televisión é información sobre o hotel e información en xeral sobre Xapón. O vídeo que sai aquí explícache a veces cousas turísticas, como agora mesmo, pero moitas veces son consellos para turistas sobre como comportarse en Xapón, o cal quere decir que supoño que están cansos de que a xente non cumpla cos costumes de aquí. Logo, como o hotel ten unha planta que ten spa xaponés, que é como un baño onde hai, digamos, unha bañeira moi grande, como unha mini piscina de agua quente, aquí che pon si está cheo ou hai sitio. Agora mesmo, o de homes está baleiro e o de mulleres tamén, porque unha hora así un pouco no medio do día que non hai ninguén. Si non, isto vai cambiando. Hai homes e mulleres porque nos baños xaponeses hai que ir totalmente despidos. Entón, vas ali e vas coa túa roupa, en teoría, xaponesa, esta é a chaqueta, e logo temos a parte de abaixo e o cinto está aquí, e te cambias e vas así, e ali te sacas a roupa antes de ir á auga. Tes que ducharte, evidentemente, duchaste con xabrón e todo, e logo te vas ao baño xaponés. Teño unha pequena mesa, con neveira, con quenta-augas, con un pouco de todo. A verdade é que está bastante ben nese sentido. Tamén hai os zapatos típicos xaponeses para ir ao baño e unhas zapatillas. A mí as zapatillas me quedan como 4 tallas por debaixo do que debería, e os zapatos, que son un pouco raros, tamén me quedan un pouco pequenos, pero bueno, é o que uso. E logo no baño, é un baño minúsculo que ten un escalón por algún motivo. Bueno, pero hai sitio. Temos o váter e ten os típicos botóns xaponeses para unha limpeza total, tanto da parte de atrás como da parte de adiante. De feito, se lle damos estes botóns, non só sae o chorriño de auga, senón que se lle volvemos a dar, vai a oscilar ese chorro. E aquí podemos seleccionar a presión a que sae a auga. Pouco máis, curioso é o sistema que xa viramos noutros sitios da billa compartida entre o de lavar as mans e a bañeira, que a pesar de ser un baño bastante minúsculo, ten bañeira, pequena, pero ten. E isto é todo.